Um avião pequeno caiu na praia de Copacabana, no Rio de Janeiro, na tarde desta segunda-feira 26. De acordo com as informações, a aeronave não tinha autorização para realizar a campanha publicitária que estava realizando no momento do acidente. Segundo a Prefeitura do Rio, a empresa responsável pelo avião foi autuada por publicidade irregular. Os bombeiros estão realizando buscas pelo piloto que desapareceu após a queda da aeronave. O acidente aconteceu por volta das 15:30, quando o avião caiu na areia na praia próximo á grave avenida Atlântica. Testemunhas relataram que a aeronave realizaba manobras para divulgar unha campana publicitaria quando perdeu o controle e colidiu con a areia. Equipes do corpo de bombeiros foran acionadas e iniciaran as buscas pelo piloto, que non foi localizado até o momento. A Policia Civil tamén está investigando as causas do accidente. A Prefeitura do Rio informou que a empresa responsábel pelo avião non tiña autorización para realizar a campaña publicitaria na praia de Copacabana. A aeronave foi autuada por publicidade irregular. Ese nove acentuada co primeiro accidente envolvendo un avião en Copacabana. En 2013 un bimotor caiu na praia matando aos dois ocupantes. Acidentes con aeronaves pequenas en áreas urbanas son preocupantes e reforzan a necesidade de un maior controle e fiscalización dese tipo de actividade. As buscas pelo piloto desaparecido continúan e as autoridades investigan as causas do accidente. A comunidade de Copacabana ficou abalada con máis ese incidente envolvendo unha queda de avião na famosa praia carioca.